Bueno, pois o comer e falar de hoxe o abrimos cunha sección que abríamos a semana pasada. A semana pasada charlábamos con Pablo Pizarro, pois sobre esa nova etapa da súa vida e como decía, comezábamos con el unha sección que se chamaba, bueno, que aún non sabemos moi ben como se chama, non? Pero que o que lle pedíamos é aos chefs que nos vayan recomendando que coñezamos algúns dos seus produtores, non? Son parte fundamental, os produtores son parte fundamental dos proxectos gastronómicos de moitísimos chefs e moitas veces nos olvidamos de eso, non? Nos creemos que o chef colle, fai maxia que a fai, non? Cos seus pratos, cos seus mans, pero para eso hai unha materia prima detrás, hai un traballo dos produtores que fan un traballo increíble para dar ese produto que dan que poñen en mans de cociñeiros para que eles o poñan na mesa, non? E un deles, ademais, neste caso a recomendación do noso querido Pablo Pizarro, son máis que coñecidos neste programa, máis que coñecidos en Galicia e internacionalmente, porque agora falaremos de moitas cousas tamén bonitas que van pasando, non? Que pois os amigos da queixería de Airas Moniz. Don Xesús Mazaira. Suso, como estás? Hola, moi boa. Bueno, a verdade estamos ainda nunha nube, estamos aterrando de Barcelona e, bueno, asimilando todo o que pasou ali, ¿no? Que para nós é... Bueno, claro, inimaginable, fai pouquinho. os que están escoitando dirán, pero que pasou en Barcelona? Porque claro, todo o mundo está estos días mirando para La Palma e non sabe que pasa máis polo mundo, non? Pero pasaron cousas importantes e eu creo que cousas moi importantes para vos, non? Dentro de toda esta labor que levades facendo. Sí, bueno, para nós foi unha sorpresa enorme, ¿no? Nos chamaron, nos invitaron a ir a Barcelona para entregar un premio, eran a primeira edición dos premios Comer da Vanguardia. Chamounos Cristina un día para decirnos que tiñamos que asistir. Pero, bueno, non sabíamos que íbamos a recibir un premio ao proxecto da ecoloxía e a sostenibilidade do proxecto e pouco máis sabíamos, non? Cal foi a nosa sorpresa cando nos vai buscar unha azafata e entramos no evento e nos encontramos ali a xente que estaba naquela silla, non? Bueno, naquele momento non eran sillas, sino que estábamos un pouco un previo falando todos. E claro, contarte con Ferran Adrià, con Joan Roca, con Carmen Buscalleda, con David Muñoz, con Jalón, ostras, al final aquilo era para non ser un soño, non? Que facemos nos aquí 4 personiñas dun pobo pequeniño no interior de Galicia, non? A donde chegamos en tan pouquinho tempo, non? Foi unha sorpresa e foi unha sorpresa unha maravilla, non? Despois do primeiro impacto que nos supuxo estar ali, bueno, ao final ves que e creo que foi a parte máis importante, non? O que nos viñemos nós foi que por aí fora nos respetan, o sea, teñen un respeto ao noso proxecto, teñen un respeto ao noso produto e unha admiración, non? E verdadeiramente, máis que o premio, para nós foi esa sensación de que a que nos viñamos nós de que estábamos facendo algo interesante, non? Algo diferente aquí en Galicia e sentímonos completamente orgullosos de levar a Ribeira Sacra e a Galicia por aí adiante, non? Fíxate que son as cousas, isto témolo falado moito ti máis eu neste programa, incluso fora de micrófono, non? Houve un tempo no que Galicia se coñecía tamén polos seus queixos, non? Pero se coñecía por esas DOs, etcétera, non? Grandes queixos que temos nas nosas DOs, sin dúbida, non? Pero de repente nuns anos atrás ata agora, unha serie de queixeiros, como sabes que vos chamos os queixeiros tolos, non? Que empezades a demostrar que en Galicia se poden facer cousas moi especiais fora dos estándares habituais, non? E sobre todo proxectos, con propostas distintas, non? E que Galicia aporta moitas cousas para facer esas cousas diferentes, non? E é curioso porque un non é consciente das cousas, e isto creo que entenderás a reflexión, non? Non é consciente das cousas que estamos facendo ben aquí ata que de repente comezamos a ver o valor que se está dando fora, non? É moi curioso eso, non? Sí, a nos pasounos, non? Eu sempre me acordo cando empezamos a facer o proxecto, despois dos primeiros probas, que lle dicía a Naina Ricardo, eu non sei o que pasará con o noso proxecto, pero que está claro que ou nos vamos levar un golpe moi grande, non nos vamos dar levantado, ou vamos salir pola porta grande, non? Porque o que percibía era que estábamos facendo algo diferente, algo con moita honestidade,
e había xente que nos viña a visitar cando estábamos casolos e cando estábamos facendo as probas dos queixos e que tiñamos as dúas visións, que lle gustaba o queixo máis tradicional, o queixo de toda a vida, que se facía aí 5 días comestibles e sin nada, que tiña unha aberración o que estábamos facendo, e outras persoas, sobre todo persoas que estuveron, moitos emigrantes que estuveron fora, que veían este proxecto moi interesante e que lles parecía unha idea novedosa e maravillosa, non? Entonces tiñamos moito medo de como, de hora de salir ao mercado, como iba a recibir o público este tipo de produto, non? E para nós foi unha sorpresa porque desde o primeiro momento tuveron unha gran aceptación e bueno, e pouquinho nos fomos labrando este terreo. A verdade non sei moi ben como, pero bueno, a relación directa cos nosos clientes é fundamental. Para nós tamén era fundamental que viñeran coñecer de primeira man como producíamos, como traballábamos cos animales, que alimentación tiñamos animais, que tipo de leite facíamos e o traballo que daba a facer ese tipo de queixo, non? E eu creo que eso foi unha parte fundamental que nos levou a posicionarnos como estamos hoxe en día, non? E bueno, moitas veces me dá moita rabia. Eu animo a moita xente, sobre todo xente nova, que coñecemos por aquí, que ten gandeirías que producen leite de calidade, por que non dan ese paso, non? Eu creo que Galicia ten un potencial enorme para facer uns produtos de calidade diferenciados como que máis, e é unha pena que nos quedamos solo na produción de leite, que non haxa máis industrias de transformación, neste caso do leite, pero poden ser de castañas, de cereixas, de infinidade de produtos que temos en Galicia, non? É curioso porque, jolín, que sempre parece que sempre sacamos as mesmas reflexións aquí, non? Pero é unha reflexión que levo facendo moitos anos, do problema que temos co tema do leite, da castaña, acabas de dicilo ti, non? O sea, ao final vendémola o produto base, sempre acabamos comprando transformado o produto 5 veces máis caro, non? E o problema é a pouca decisión que hai a hora de poñer en marcha transformación desos produtos, non? Que eu creo que se lle pode sacar moito máis rendimento, porque o leite levamos anos queixándonos de vender moi barato o leite, etcétera. Oye, e de repente, por que non traballamos na perspectiva, non? De transformalo, de facer produtos que cos nosas propias... Eu digo sempre, non? Co cooperativismo, non? De que se as cooperativas funcionasen de verdade, as cousas poderían ir moito mellor, non? Porque se crearía marca propia, se transformaría o produto, non malvenderíamos a materia prima, non? E sigue costando moitísimo eso aquí en Galicia, de verdade que é como unha reflexión continuada que facemos aquí, que eu levo facendo moito tempo e que non acabo de entender que pasa, non? E é importantísimo que a xente empece a valorar eso, porque senón a cuestión económica, neste caso as proteccións lácteas, vai haber un momento que non van a poder sobrevivir. Xa costa moito que sobrevivan co que están cobrando polo leite, non? É vital o feito de ter que transformar o produto, non? Non sempre quixemos demostrar, o feito do proxecto naceu así, non? Un pouco demostrar que se podía vivir do campo e que se podía vivir dignamente, non? E o que estábamos vendo era que, como comentabas ti, cooperativas e xente con grandes explotacións gandeiras van o cómodo, van o fácil, que vender o leite, non quere complicarse a vida. Hai moi pouquiño emprendemento en Galicia. Eu creo que os galegos somos emprendedores cando salimos fora, pero na propia somos emprendedores, e iso é moi triste, non? Porque ti ves que tes aquí, como comentabas ti antes, unha materia prima dunha calidade excepcional, claro, e teñen que transformalos de fora, non? E a xente que daqui de Galicia se vai fora de migrantes a poder facer o seu proxecto emprendedor e o seu proxecto de vida, non? Entonces ten que haber un pouco unha confluencia das dúas cousas. E creo que temos un complexo de inferioridade, penso eu, ou de comodidade, xa non sei que dicilo. É non moito máis fácil vender o leite nunha granxa, nunha explotación, a gran industria, e non complicarnos a vida, non? E moita xente pensa que lanzarse un proxecto ten que ser un proxecto grande, con moita inversión, e non é así. No noso caso empezamos moi pouco a pouco, efectivamente, fixemos unha inversión grande porque quixemos cambiar o modelo de gandeiría, cambiar toda a cabaña ganadera, o sea, houve que facer tamén unha inversión considerable,
pero que o proxecto en sí da queixería non require tanta inversión, é que a queixería di outro tipo de negocios, non. O importante é ter esa esencia do proxecto, que sexa un proxecto honesto co territorio, honesto ca terra, e honesto co que un pensa, con un mismo, e pouco a pouco pois, se vai medrando e se vai facendo país, non? E se vai facendo empresa e vas mirando que quera o mercado, porque moitas veces tamén te equivocas, non foi todo. Moita xente se cree que todo e non é verdade. Tuvemos os nosos baixos, os nosos momentos malos, cousas que pensábamos que iban a funcionar e que non funcionaron, pero fomos capaces de adaptarnos un pouco que nos demandaba o mercado e o que nos ofrecía o noso leite, non? Entón, bueno, un pouquiño e o comentaban ali estes cocineros, non? Porque Galicia, sendo unha comunidade que ten unha materia prima excepcional, tanto no mar, como na montaña, como en todo tipo de sectores, como non damos ese paso adiante de transformación, de valor engadido e de dar un golpe na mesa e decir, aquí estamos nós, os nosos produtos e as nosas marcas, non? E, bueno, costanos un pouquiño. Eu entendo que é moito máis fácil seguir por unha línea que estexa trazada, como poden ser neste caso as denominacións de orixe, pero ao final tamén en certo modo ten corseta, non? E estamos vendo non só nas denominacións do queixo, estamos vendo nas denominacións do viño, por exemplo, os viños que están despuntando e que están dando que falar están fora das Deos, non? En ese sentido tamén creo que restrinxen un pouco que podemos facer os produtores e tienen que ser un poquinho máis abertas a novidade e a cambios para poder dar ese valor, non? Ademais, Suso, hai que recoñecer que hai espazo para todos. Me explico. Quero dicir, o sector do queixo ten grandes adeptos, quero dicir, é un sector que ten un potencial máis grande, eu creo, que do que pensamos, non? Hai gran consumo de queixo, hai grandes consumidores de queixo, e hai, ademais, consumidores de queixo para todos os gustos, quero dicir, hai consumidores de queixo, dese queixo máis de DO, máis tal, pero hai un gran público dos queixos especiais, dos queixos de calidade, os queixos diferentes, non? Sí, bueno, primeiro hai que decir que estamos nun mercado pequeno. O sea, en España se consumen 7,8 kilos por habitante. Estamos falando que en países como en Italia, Francia, Grecia, estamos 27, 28 kilos. O sea, quedanos aí un camiño moi longo por eso. Sí, sí. Y evidentemente que todos somos necesarios. O sea, son necesarias as grandes cadenas de distribución, son necesarias as grandes fábricas de elaboración de queixos e somos necesarios os pequenos produtores. Todos temos cabida neste mercado. Cada un ten que cumplir o seu papel e non é mellor un que a outro. Son distintos, que vamos a públicos distintos e ocasións distintas. Evidentemente, un queixo como o noso non é para comer todos os días en grandes cantidades. Claro. Non o que pretendemos nós tampouco. Pero todos somos necesarios e todos cabemos, non? É o que me refería un pouquiño é que moitas veces as denominacións restrinxen moito o abano de posibilidades que temos para facer, para salirnos un pouquiño desa norma. Sí, que eu creo que ese inmobilismo que teñen as DOs é un error. É a miña opinión, pero bueno. Estaba non lo leí a algún cociñero, non? Decía, claro, es que eu quero coller un queixo Arzúa Ulloa, por exemplo, o Arzúa Ulloa ou un Petilla, e son todos iguales, non teñen grandes diferencias, nin moitas diferencias entre un e outro. Entón, ese problema que temos, ao final o que te vai facer é ir loitar a precio para coller a todo o catado do mercado, para ir pedrando. Ese é un problema que había que sentarse, plantexalo e ver como se podía tratar, non? Porque é unha pena que denominacións que teñan moito nome, que teñan moita fama, que ao final que se vexan un pouco apartadas por esa simplicidade no seu produto final, non? Nesa mesma línea que van todos, e iso penso que é un lastre para seguir potenciando as denominacións, non? Claro, a ver, eu creo que xa sabedes que eu sempre falo dese mobilismo, non, das DOs, e que non é, e a mí me gustaría que isto se vise como que non é unha crítica hacia as DOs. No, eu digo desde o que opino eu, non? Quero dicir, eu sempre creo que todas as DOs e todos os representantes das DOs me coñecen e saben cal é a miña opinión, non? Sobre que todo ten que evolucionar, non? Todo necesita evolucionar, non pode ser que unha DO teña as mesmas normativas agora que fai 10, 15 anos, porque evoluciona o traballo dos produtores, evoluciona a calidade do traballo
a optimización do que están facendo. E por eso nunca creín na homoxeneización de elementos vivos, ¿no? De productos como queixo, como viño, como... Bueno, productos que si se traballa neles poden ter unha evolución dun ano para outro brutal, ¿no? O sea, marcar estándares ceñidos como se marcan en productos como estos me sigue parecendo como un pouco antinatural. Non sei, de verdad, non sei se este criterio que eu plantexo é correcto ou non, non? Pero si é certo que o que plantexa é que, como temos falado moitas veces, non? Os que fan as cousas moito mellor, de repente están no mesmo saco que os que fan as cousas normales ou non tan ben, non? E entón eu creo que isto en certo modo é injusto, non? Porque se desvaloriza os que tratan de mellorar o estándar de calidade e en cambio se lles beneficia os que non se preocupan por mellorar o seu estándar cada ano, non? Entón ao final entramos nunha dinámica, eu creo que peligrosa, unha dinámica lóxica na que os queixeiros, neste caso os viticultores, decidan salir das DOs porque non se está valorando o bo que están facendo, as melloras de plantexamento de produción que están facendo, a personalización real de cada produto, non? A mí sempre me fai moita gracia nos viños cando se fala da tipicidade, non? Eu non podo entender o concepto de tipicidade se non plantexa tamén un concepto de a tipicidade que ten cada viño, non un tipo de viño, porque se volvemos o mesmo de estandarizar un tipo de viño que todos os viños teñen que saber igual, entón estamos falando de laboratorio, non estamos falando de natureza, de evolucións naturais dos produtos, do traballo que hai do viticultor, do adegueiro, a hora de elaborar, a hora de buscar mellorar ese viño, ou neste caso un queixeiro, a hora de facer un queixo distinto, diferente, que aporte cousas distintas. Entón hai que facerse, eu creo que deberían de sentarse a facer unha reflexión, a tratar de renovarse cada ano nos seus estándares que marcan, abrir máis a posibilidade de que melloremos a calidade hacia arriba e subir o listón de abaixo máis para arriba, para que todos empecemos a traballar hacia aí. Vou facer, que me estou liando, me estou enrollando, eu non paro. Facemos unha pequeniña pausa, Jesús, e seguimos falando aquí en Comer e Falar en Si Radio de Galicia. Perfecto. E nós, como sabedes, o vídeo sigue grabando, vale? Porque estamos facendo a pausa para a publicidade no programa de radio, pero que seguimos nós, non vos preocupedes, agora recuperamos a comunicación, vos disimulade todos, disimulade como si voltáramos da publicidade, como si isto non ocorrese, vale? Estás preparado, non, Xesús? Sí. Bueno, voltamos da publicidade nesta charla que estábamos mantendo con Xesús Mazaira de Airas Moniz. Estamos falando de todo ese concepto, non? Da estandarización e do para min perigoso que é. Eu non sei se ti, despois do speech que acabo de soltar, do rollo que acabo de soltar, si crees que isto é así ou non. Mellor explicado non se pode facer, eu creo que explicaches perfectamente, non? Ao final evoluciona todo, evolucionan as formas de traballar as terras, evolucionan os animais, evoluciona a tecnoloxía que se usa nas propias queixerías ou nas propias adegas, o traballo de viticultor, como dixeches ti, vai cambiando, se vai mellorando constantemente, non podemos utilizar os mesmos parámetros que utilizábamos nos anos 80, son distintos. Entón, aí sí que se produce unha involución que eu creo que para DOs sí que é contraproducente, non? E é unha pena que unhas DOs que fixeron unha labor fundamental no seu momento e que deron unha proyección a Galicia, efectivamente, que non se suman a eses cambios, non? Que non sean un poquinho máis flexibles nese sentido para continuar estando a vanguardia o que é da tecnoloxía, dos produtos e de Galicia, non? E bueno, eso é algo que eu penso que pouco a pouco que se vai ir cambiando e habrá que cambiar pequenas cousas, que eu tampouco digo que haxa que cambiar moito, pero hai que comprar pequenas normativas que son eses cinturós que te amarran e que non te deixan evolucionar nin facer cousas. Unha cousa, Xesús, a nivel nacional, como xa coñecimos grazas a ti tamén precisamente aquí, non? Durante o confinamento, as charlas que mantivemos, hai unha asociación de queixeiros precisamente que está desos queixeiros que facedes cousas distintas, non? Esa gran asociación de queixeiros, non? En Galicia existen as DOs. Eu sei que os queixeiros que facedes cousas diferentes tedes comunicación entre vós, tedes boa relación entre vós, aquí o temos comprobado con Germán, con a xente de Biscato, non?
que sodes xente que tedes unha comunicación entre vos, porque pensades en certo modo igual, non? Cada un na súa... Sí, temos o mesmo punto de vista e nos axudamos uns aos outros. Ao final somos 7, 8, somos personas e somos personas además que nos levamos moi ben. Claro. O sea, temos por poñerse un exemplo, con Carlos Reija falo todos os días, con Carmen de Galmesán falo casi todos os días, con María de Biscato falo casi todos os días, con Jorge de Touzabella falo cada 15 días, con Germán tamén falo cada 15 días, o sea, ao final, entre todos que nos conocemos temos moi boa relación. Non nos fai falta facer a asociación porque estamos todos na asociación de Carrer, na de queixeiros claro. artesarse de campo de España, da que eu ahora mesmo son o secretario, e cambiamos a directiva fai un pouquinho, fai neste verán, e ahora estamos traballando tamén noutra liña que é en poñer en valor o queixo artesano e a marca de Carrer. O sea, o que facemos os produtores artesáns, que marcamos un pouco unha diferencia respecto aos demais. Non digo ni mellor ni peor, pero sí que marcamos unha diferencia respecto á industria. E ahora mesmiño, pois, po ano que ven empezaremos a facer cousas moi interesantes para posicionarnos e que o gran público nos coñeza, non? Eu te decía isto, Suso, porque a miña pregunta era máis mamporrera todavía, non? Era algunha vez a xente das DOs, a xente da xunta, e insisto, xa sabedes que eu nunca busco aquí buscar en cuestións polémicas, o que afortunadamente este é un programa que é libre e pode opinar de todos os xeitos, e iso vai seguir sendo así, non? Pero algunha vez se sentan con vos, consultan con vos, falan con vos, vos reciben para que reciban eses consellos ou esas propostas de que, oye, tedes que cambiar. Hai algunha interacción nese aspecto? Porque eu sei que Germán no seu momento intentara, non fora moi halagüeña a situación, non? Notades eso? A ver, tiña que facelo, Suso. A pregunta, vamos a ver, eu levome moi ben co presidente da denominación Arturo Ulloa, con Carrera, e temos falado cousas e tengo un proxecto bonito tamén. Pero bueno, eu creo que hai pouco diálogo, por non decir que casi non existe, e creo que ao final as DEOs o problema que teñen é que as grandes empresas teñen un gran peso e iso pues, é un lastre para a evolución de moitas cousas. Entón, bueno, aí a Xunta sí que debería dar un paso ao fronte e a través da Axencia Galega de Calidade, da GACAL, pues, eu penso que eles serían os que deberían dar un paso para este tipo de cuestión, non? Para poñer en valor, para poñernos en contactos, para falar, para intercambiar opinións e a ver que se pode facer de cara ao futuro, non? Ahora mesmo nos acaba de chegar unha convocatoria para falar sobre un decreto de artesanía alimentaria que chegou onte por correo electrónico, ainda non o visto ben, pero me parece que xa está todo masticado tamén, non? Entonces, non sei se podemos facer alegacións ou o que podemos facer, pero é que isto é como da ESP do pan de Galicia, non? O sea, se lle das aos panadeiros artesáns todo masticado e todo xa claro de o que ten que ser e non te sentas a falar con eles para realmente ver a perspectiva do que é o artesán e o que ten que ser para defender ese produto, pois pouco máis. Eu sinceramente a sensación que teño pero é moi personal miña, é que agora a mitad dos decretos, das leis e das iniciativas que hai se fan desde un sillón onde a xente non fai traballo de campo. Eu acórdome aquí antes en extensión agraria, a xente que había de vello andaban por todas as gandeirías, andaban nos campos, andaban nos prados, pisaban bulleiro, como se suele dicir, non? E agora, pues, desde as oficinas de Madrid, desde Santiago de Compostela, a través do SINPAR, se pensa que se pode facer todo desde aí, sin saber verdadeiramente as necesidades que temos os pequenos produtores ou as industrias. E eu penso que esa barreira, que é unha barreira moi salvable, o sea, que simplemente coller o teléfono e vir visitarnos un día, non sei, abertas para todo o mundo, pois o mellor lles dan unha visión un pouquinho diferente, non? E como digo, eu sempre digo que todos somos necesarios e todos temos cabida, pero creo que tamén todos debemos opinar, non? Acabas de decir algo moi curioso, Suso, porque as DOs naceron
cun grupo de xente de xente que traballou moi arreo, pisando o campo, pisando as instalacións, falando con gandeiros, con produtores. Así naceron as DOs, porque hubo un gran grupo de xente traballando aí, e iso hai que recoñecer, ese gran traballo desa xente que puso en marcha as DOs, as máis antiguas ademais, porque foi xente que fixo moitísimo traballo de campo, pero eso xa non pasa. Ese é o problema que vemos nós, non? Que cada vez hai unha brecha moito máis grande entre a administración, os que gobernan e os que lexislan, e a propia xente, non? A propia cidadanía. Entón, claro, a nós nos é moi complicado falar con eles, chegar a eles, e a eles, pois, é moi cómodo non vir a visitarnos, non? Entón, bueno, eu penso que é un dos problemas que hai. Eu creo que, e estou seguro que se nos sentáramos e falar 4 cousas, en 5 minutos se acababan todos os problemas que hai. Eso estou convencido. Como mínimo, se sentarían as bases para solucionar moitos deles, non? E eu creo que o diálogo é necesario, pero non o diálogo de confrontación, sino o diálogo, señores, sentémonos aquí a opinar os que sabemos desto, os que estamos vivindo desto, os que cada día nos levantamos ás 5 da mañán para poñernos en marcha a facer as cousas, e escoitemos a xente que ten que aportar, a xente que ten que crear eses decretos que nacen da nada, que nacen dun despacho. Bueno, a proba temos no COVID, non? O 95% de decisións que se tomaron foron dentro dun despacho. Nadie valorou claro, entón, pero bueno, queda moito diálogo sobre isto que poderíamos ter aquí, xa sabedes, non? Pero si quería saber un pouco que tal estades na queixería, porque creo que volvín a ver a manteiga outra vez por aí, volta esa manteiga máxica de Airas Moniz, e creo que vin algo de que fixeredes algo especial, ou estabades facendo algo especial con Pepe Solla. Bueno, vamos a ver, volvemos a manteiga a semana pasada porque, como sabedes, para nós o queixo é fundamental. Para ter un queixo bon necesitamos unhos ratios de grasa e proteína. No verán nos baixan eses ratios porque non hai pasto suficiente, o calor hai pouquinha erva, entón deixamos de elaborarla. Polas chuvias que viñeron a semana pasada, pois empezamos outra vez a facer a manteiga, que, bueno, xa nos poñen locos con ela. A verdade é que si queremos, é un produto, a verdade, un produto estrella, sen dúbida, e nos deu un posicionamento tamén, unha imaxe no exterior, non só aquí en Galicia nin en España, sino fora tamén, nos deu un plus moi grande de notoriedade, non? Pero, independientemente deso, comentabas ti de... Amelia, que é Amelia? A ver. Melia é a mai de Pepe. Melia é un queixo que nos pediu Pepe que tiñamos que facer para ir. Xa fai ano e medio, é un queixo que a xente pensa que ten pouquiño tempo, pero xa fai un ano e medio, un pouquiño máis, que vimos traballando nil. E ele xa fai 8 meses así que está comercializando, que está ponendo no seu restaurante como postre. E a verdade é que Melia é un amor, e o queixo tamén é un amor, non? É unha pasta semicocida, prensada, que ainda lle estamos dando un pouquiño máis de voltas, non? E esa é unha parte da colaboración con Pepe, pero hai outra tamén que está en camiño, que está empezando, que dará que falar dentro de pouquinho tamén. Non podemos adiantar nada, non? Non podemos adiantar moito, só vos comento que probablemente fagamos traballos con suero e traballos con lúpulo tamén, pero nada máis. Non podo dicir nada. No, a mí gusta... Estamos mirando, facendo cousiñas e as cousas, isto é como viño, é a medio longo plazo, dá tempo, e o mellor o que hoxe pensamos que vai nunha línea boa, dentro de un mes ou dous, pois hai que descartalo, entón preferimos pouco a pouco, xa quitaremos a cousa e listo. Ti sabes que non vou a tirarte da lengua máis do necesario, sabes perfectamente, a mí me gusta contar as cousas cando teñen que contarse, aquí non somos... como di outro, buscando exclusivas, non? Queremos contar historias, contar cousas, e que a xente coñeza o que estades facendo
a boa xente, non? Esas cousas. Que por certo, vou facer un comentario agora que falamos de Pepe, que nós lle queremos muchísimo, foi unha das persoas que apostou desde o primeiro momento por nós, cando o Queixo non estaba no millor punto, il seguiu apostando polo Queixo e polo noso proxecto, e é unha persona que lle temos un cariño especial, non? Pero falando un pouco deso, me comentaban estes cociñeros en Barcelona, que non só de pequenos produtores como a nós se fixan, o sea, eles tamén teñen a vista posta na restauración galega, non? Está dicindo, me comentaron ali que estaba vendo tamén unha revolución silenciosa na restauración en Galicia, que hai cociñeros que están en primeira línea e posiblemente se non estuveran en Galicia e estuveran en outro sitio, que tuveran outra repercusión tamén moito maior, non? Pero que verdadeiramente que estamos facendo un traballo excepcional, único, e que estamos no punto de mira de moitos días, non? E iso é de agradecer tamén a todos os cociñeros de aquí de Galicia que están facendo un traballo diario enorme, que poñen en valor os produtos nosos, que ao final son os que nos dan a visibilidade tamén, non? Non, é que para min é fundamental, e eu sempre che dixen que o primeiro que me falou de vos foi precisamente Pepe Solla, e así foi o primeiro que me falou. E creo que naqueles momentos nos que todavía empezou a apostar el polos queixos e xente non traballaba, creo que xa provei algún con Pepe ali en Pollo, non? E si é certo que deses seres maravillosos que cando dan o seu apoio o dan ao 100% ou 200%, non? E iso hai que recoñecelo e agradecelo, como fai precisamente Xesús. E mira, con estas cosas que me dis demostran que o mundo do queixo ten un panorama tan amplo de posibilidades de experimentación, de crear cousas especiais, non? Que se demostra con isto, cos cousas que facedes en Airas Moniz, en este caso as colaboracións con Pepe Solla, etcétera, non? Eso é tremendamente enriquecedor. Sí, a verdade que para nos danos un bagaxe brutal, non? O sea, é un aprender continuo e cousas novas e nós que non vimos deste mundo, porque nós ningún das tres persoas que formamos deste mundo, para nós é imagínate, non? Pois, querido Xesús, fíxate que levamos casi 45 minutos falando, Eu quero agradecerche moito, como sempre, este ratiño, ademais me apetecía, me parecía ben abrir esta sección de estas recomendacións dos chefs con Bosco, non? Porque ademais tiñamos esa boa noticia esta semana. Eu agardo que ese premio sexa outro de outros moitos, non? Pero creo que o mellor premio é seguir estando nesa posición na que está de seguir facendo as cousas e o traballo fieles aos vosos principios de como naceu este proxecto e esa demostración, non? De como traballan os nosos produtores. Airas Moniz é un exemplo maravilloso dos grandísimos produtores da xente que temos en Galicia traballando no mundo da gastronomía dun xeito moi especial e eu quero que eso quede moi patente e por eso agradezco moito, Suso, que estiveras connosco no programa. Quero que lle mandes un saúdo enorme a toda a familia de Airas Moniz, Será dado e quero agradecer personalmente a Pablo que pensara en Airas Moniz como primeiro produtor, non? É unha das persoas que dende un primeiro momento que eu conocín tuvemos un feedback, unha conexión brutal e il sabe que son un enamorado dil bueno, eu min Pablo é que me enamora como persona, como cociñeiro e é o meu ídolo, de feito no meu teléfono grabado, sabe? Pablo é mi ídolo, non? Porque verdadeiramente é maravilloso. Estou super agradecido que pensara en nós como... Por algo será. Querido Xesús, unha aperta enorme, querido amigo. Nada, moitas gracias a todos. Sorte a Pablo na nova aventura, que seguro que lle sairá ben. José Manuel, aquí tes a túa casa. Os que están escoitando tamén teñen a súa casa e cando que irades visitar a Airas Moniz, que vos vai gustar. Airas Moniz, coñecemos ese produtor recomendado polo chef Pablo Pizarro.